este espacio. Despois de uns anos, xa de bastantes anos, tiven a oportunidade moitas veces de vir ao Porriño, porque sempre tiven amigos e amigas aquí. Recordo que nunha ocasión, estando ao lado daquel soportal, se non me descuido, atropéllame un coche. Os donos eran os coches. Xa non era a xente, o dono da rúa. E eu, Raúl, teñoche que agradecer que hoxe, despois de tantos anos, e despois do teu paso por a alcaldía, eu volva ao Porriño, poda volver aquí e estarmos nesta praza donde volve mandar a xente e os cidadáns. Dedicados á xeración de emprego, porque así os cidadáns despois, cada ano cando se aproba o presuposto municipal, o poderán cotexar e poderán ver se cumplimos ou non. Que fagan os demais un compromiso dese estilo. Que se deixen de falar de cousas raras. Que fagan un compromiso dese estilo. Porque nós, desde logo, o facemos e sabemos, ademais, como executalo. Entre outras cousas, porque o noso compromiso é creíble. E é creíble porque a nosa actuación no goberno galego tamén vai nesa dirección. Para xerar emprego é necesario que haxa empresas. E para que haxa empresas ten que haber sitio onde ubicarse. Por iso o Bloque Nacionalista Galego no goberno galego está tan empeñado na xeración de solo industrial. Por iso puxemos en marcha o programa Galiza Suma entre as Consellerías de Innovación e Industria e a Consellería de Vivenda e Solo, capitaneadas por os nosos compañeiros do BNG, Fernando Blanco e Teresa Taboas. O programa Galiza Suma vai por a disposición de Galiza, dos emprendedores, nos próximos 4 anos, 20 millóns de metros cuadrados de solo industrial. E deses 11 millóns estarán na área metropolitana de Vigo, polo tanto, aquí onde estamos tamén. Por qué? Porque este é o motor económico do país e é aquí onde... Nós sabíamos que estaba de saír. Sabíamos que estaba de saír. E pouco a pouco comenzou a conexión e esa minoría foise ampliando. Donde se ampliou? Na rúa. E esa minoría foi medrando. E agora constituye unha maioría social no Porriño que apoia as políticas que levamos aquí e que vai gañar as eleccións. Atenas. E Atenas tiña unha praza como esta. Era o seu ágora. E no ágora inventouse algo do que nós somos herdeiros, algo que está metido xa na nosa cultura e incluso nos nosos xenes. Nesa praza inventouse a democracia. Esta é a praza da democracia do Concello do Porriño. Que non se preocupe, que vamos poñer uns novos. Que vamos poñer uns novos.